primeiro lugar, moitas grazas. Eu desculpade por as cousas da presentación. Eu son basicamente un profesor de educación infantil que hai 23 anos entrou a facer libros de texto en Xerais e desde aquela me dedico ao mundo da edición, onde aprendín o oficio. Creo que continuo aprendendo o oficio maravilloso de facer libros e de vivir ao longo destas dúas décadas, máis de 2 décadas, unha transformación enorme no proceso da confección dos propios libros e agora mesmo no concepto do propio libro. Eu entrei na edición no ano 1990 para facer os primeiros libros de texto dunha nova lei que se anunciaba naquela, a LOCSE, que moitos se recordaredes. Naquela os libros en Xerais, que é unha empresa editorial educativa que forma parte do Grupo Anaya, pois facíanse e montábanse nas empresas de fotocomposición, que éramos un grupo moi reducido de profesionais, apenas 4 ou 5 personas que traballamos constantemente cos talleres de fotocomposición. A primeira decisión estratégica e importantísima que tomamos no ano 90 foi facer unha viaxe a Madrid, donde vimos un Grupo Anaya que había unha sala onde había 50 ordenadores Apple, que daquela eran unhas caixinhas así pequeniñas, é dicir, que eran o que se chamaban os famosos e desde ali se decía que comezaba unha revolución que era a revolución da autoedición. Desde a revolución da autoedición, é dicir, que comezamos no ano 91, de que agora pasaron 22 anos, e probablemente neste momento, nun día como a hoxe, estamos probablemente en un momento moi semellante ao que estábamos hai 22, 23 anos. É dicir, hai unha nova lei de educación que coñecedes, que foi aprobada polo Consello de Ministros o pasado venres, que vai probablemente a modificar a estrutura do sistema educativo na súa totalidade, especialmente no ensino secundario, e tamén inevitablemente levará o deseño dun novo currículum e de novos materiais escolares. E aí os editores probablemente tenemos que facer fronte a unha modificación moi sustancial, que será que estes materiais que denominamos popularmente como libros de texto non van a ser só impresos, van a ter lógicamente un soporte digital. Isto seguramente é un proceso no que estamos vivindo as empresas educativas. Si estivésemos falando de empresas editoriais de carácter xeralista, tamén podería ter o seu correlato. Eu o que veño a comentarvos aquí son máis as miñas dúbidas e as miñas incertezas que ningún tipo de verdades incuestionables, na medida de que a primeiro que quero comunicarvos é que estamos en un momento de tránsito. A nosa profesión, o sector do libro en toda a súa complexidade, os editores, o mundo da edición e o mundo das artes gráficas, o mundo da creación de contidos, sexan literarios, sexan educativos, sexan de lecer, o mundo da librería, que é o mundo tamén da distribución de seus contidos, todos estamos en un momento de cambio, estamos en un proceso probablemente irreversible, onde probablemente o negocio, o
actividade empresarial tal como a coñecíamos, coas regras que utilizábamos, non van a seguir. Isto é unha cuestión complexa de asumir. Pensade que estamos diante dunha actividade que en España vertebra un negocio de 3.000 millóns de euros, unha cantidad moi importante, dos cales só o negocio educativo é o 30-35%, estamos falando de máis de 1.500 millóns de euros, é dicir, a prezos de capa dos libros, que son cantidades moi importantes. Bueno, pois eso é o que está cambiando, e isto é o que supón, por unha parte, unha oportunidade para todos os profesionais, porque estamos asistindo a un momento, digamos, histórico, e víamos arriba esa maravillosa que tedes. Ese foi un invento disruptivo, cambiou a forma da comunicación textual para a humanidade dunha forma radical, pero probablemente ao longo de máis de 5 séculos mantivo máis ou menos estable un tipo de entender esa comunicación textual. Pois probablemente desde hai 10 anos eso está sendo modificado e quizás ainda non sabemos a onde nos vai a levar. Primeiro, eu parto un pouco na miña análise, que un pouco, xa vos adianto que é un pouco diferente, ou menos a que eu teño visto que se realiza. Eu non parto da modificación do soporte. É dicir, aquí non estamos en un debate entre libro impreso e libro electrónico. Non estamos en un debate entre soportes impresos e soportes electrónicos. Non, aquí estamos asistindo a unha modificación entre o que era antes a comunicación analóxica e a comunicación hipertextual. Porque o que está cambiando, é dicir, gracias ás utilidades que nos proporcionan as tecnologías da información e da comunicación, é que estamos pasando da cultura do texto á cultura do hipertexto. E probablemente esa sea un cambio de tal profundidade que o que modifica é a nosa forma de ler, a nosa forma de lectura, de enfrontarnos cos textos e agora no futuro cos hipertextos. Sabedes que hai unha figura que todos os que estudiamos magisterio, ou que nos formamos como profesores, un pedagogo chamado Paulo Freire, que foi o que acuñou libros extraordinarios nos anos 70, Pedagogía do oprimido, La educación como práctica da liberdade, por poñer dous libros. Paulo Freire acuñou tamén un termo que é difícil de traducir en castelán e en galego, que podríamos denominar como literacidade. A literacidade sería a práctica social da lectura en cada sociedade e en cada momento concreto. Non todas as sociedades leen da mesma forma. Nós mesmos xa non lemos da mesma forma que cando aprendimos a ler cando tiñamos 5, 6, 7 anos. E iso todos os que estades aquí. É dicir, a min esa historia que fala de los, oiríades tantas veces, nativos digitais ou inmigrantes digitais, é dicir, creo que é unha das tantas formulacións mercadotecnócratas tamén que estamos vivindo neste momento. É dicir, como estamos vivindo unha innovación, queremos presentar, digamos, os aspectos máis positivos da innovación. Probablemente os nativos digitais, é dicir, somos as persoas que utilizamos esos medios desde que foron aparecendo. É dicir, probablemente, moitos dos profesores que están aquí, a finais dos anos 80, entre o ano 85 e o ano 90, foron aparecendo tamén
os ordenadores con aqueles floppies, aquelas cousas increíbles que nos parecen ahora que había hai 25 anos. Bueno, pois esas personas que ahora non somos nativos digitais, pero en realidad estamos con esa disrupción digital desde o principio, probablemente ainda non asumimos a nova forma de lectura, que en este caso vamos a denominar, para non entrar en grandes disquisicións, como a lectura en pantalla. La lectura en pantalla, ou la lectura de hipertexto, utiliza procedimentos cognitivos diferentes aos que utilizamos no papel. Isto é unha cuestión, non é unha cuestión de opinión, é dicir, unha cuestión que desde a psicología de aprendizaxe, desde a psicología cognitiva se está traballando moito en como afecta, digamos, a utilización do hipertexto no noso aprendizaxe da lectura e a nosa incorporación á lectura. E non o digo solo porque moitas veces que a lectura en pantalla ten outro perigo absolutamente impresionante, que son as actividades multitarefa, e estos aparatos que sirven para ler pero para facer outras cousas tamén crean nas nosas cabezas, na nosa forma de utilizados, uns procedimentos que non están plenamente estudiados. Es decir, podemos aquí estar lendo unha novela, pero podemos estar recibindo estímulos del WhatsApp cada varios minutos, podemos entrar en Twitter. Entón, claro, probablemente esa actividade multitarefa está provocando dispersión, está provocando unha forma de acceder a ese texto que non era a que probablemente estaba ou suscitaría un texto impreso convencional. Isto ten máis importancia da que parece, e sobre todo está supoñendo unha modificación enorme no ámbito xeracional. E precisamente esa denominación dos nativos digitais ou inmigrantes digitais máis por esta cuestión que pola relación que podan ter coas tecnoloxías. Depois hai outra cuestión xa quizáis máis concreta, que como, se tuviéramos que falar da lectura en pantallas, é dicir, como la definiríamos? Entonces, bueno, hai Juan Varela, que probablemente é unha das persoas que sobre cultura digital máis interesantes das que coñezo en España, é un rapaz que de Betanzos, que é o autor de Periodistas 21. Entón, hai xa bastante tempo, facíase, xa en 2008, xa hai 5 anos, cando comenzaba con toda a forza, falaba dos informes de usabilidade de Jakob Nielsen, onde, que tuvieron bastante importancia en aquel momento, onde se decía que cando accedemos a internet só lemos o 20% do texto das páxinas, é dicir, que aproximadamente nos quedamos con esas 200 palabras e inmediatamente volvemos a nosa rutina textual. Probablemente, sin entrar a facer isto unha doutrina absolutamente cuestionable, o que sí parece que a lectura en pantallas pode ser con respecto a lectura convencional analóxica, pois probablemente máis frágil, por utilizar un termo que pode ser interesante. De alguna forma, isto nos levaría a pensar de que se estamos lendo de outra forma, Joaquín Rodríguez, que é outra das persoas que teñen traballado moito no tema da lectura, fala
fala en concreto, digamos, de todos estos procesos cognitivos para salientar a importancia desa nova forma de ler, o que tamén nos levaría a que sería precisamente a lectura a que debía de ser o centro do noso momento. Non só que os editores, por lo menos, estou falando desde unha posición profesional, nós o que temos que promover é a lectura, sexa por medio de textos ou hipertextos, e ofrecernos nas mellores condicións os nosos lectores e lectores. Entón, neste momento, os editores temos que ofrecer unha edición híbrida, unha edición onde compartamos os soportes analóxicos cos soportes digitais. E isto é algo que probablemente todos os editores temos que asumir. Isto non é que uns editores seamos de papel e outros editores sexan editores electrónicos. Pode haber editores que fan unha opción exclusivamente polo papel e outros que fan unha edición solamente electrónico. E iso probablemente se deberá con casi toda seguridade o tipo de editores especializados que sexan. Entón, por exemplo, solo un achegamento. Por suposto que a miña empresa é unha empresa como calquera outra e entendede, e pido vos disculpas porque utilicemos sempre esta página, pero bueno, no proxecto que nos desenvolvemos, pero con todo o respeto para calquer outro proxecto. Nós temos un catálogo impreso, que en este momento é un catálogo que ten 3.400 referencias históricas, que ten 1.200 referencias vivas, donde temos libros do máis diverso tipo en formato impreso. É dicir, libros literarios, libros educativos, libros infantis juvenis, etc. Pero nós tamén temos en este momento unha edición digital que, de alguna forma, e será tamén outra das cuestións que vos quero comunicar con máis insistencia, non debemos entender exclusivamente como un único soporte digital. Nós temos libros en e-book, pretendemos ter libros digitais educativos, pretendemos ter dicionarios ou soportes en liña, e incluso pretendemos ter un sistema de lectura, digamos, na nube ou un streaming como falamos. Hai incluso textos, por exemplo, o famoso libro de Arrayano de Ferrín. Bueno, veredes que se pode ler en formato electrónico, pero tamén podemos lerlo en papel, non? É dicir, en unha ficha en papel. Bueno, eu creo que isto é o que vai a caracterizar, ou que está caracterizando a situación actual que vivimos. Convivimos en hibridación, convivimos en soporte. Entón, isto é sempre bastante delicado, ¿no? Porque sabedes que a cultura dos matices non é moi popular e a xente gustalle máis branco ou negro. Moitísimas veces, cando comentaba antes, cando nos entrevistan algúns periodistas e nos dicen, bueno, ¿cuándo esto del libro electrónico vai tan rápido? Bueno, ¿cuándo vai a desaparecer el libro? Porque claro, identifican que o libro é o libro impreso. Entón, empezas a entrar en todos estes matices. Non, el libro en este momento coexisten os soportes textuais. Entón, claro, dicen, non hai noticia, a xente queda decepcionada. Bueno, este é un momento, insisto moito nesta idea, onde la utilización
do que podemos chamar os soportes analóxicos e os soportes digitais, na miña opinión, vai a depender moito dos tipos de edición e fundamentalmente dos contidos. Outra cuestión será que podamos identificar determinadas tendencias temáticas ou en función do soporte. En concreto, o que define o libro electrónico é a utilización das utilidades da prosa electrónica, é dicir, la hipertextualidad, que es la posibilidad, digamos, de establecer enlaces con un gran macrotexto que puede estar externo a obra que nos utilicemos, la intertextualidad, que es la posibilidad de hacer citacións internas a la propia obra, la multimodalidad, es decir, a posibilidad de utilizar recursos sonoros, audiovisuais ou de outro tipo, e mesmo a fragmentariedade, é dicir, a posibilidade de que o contido pueda ser abordado en diversos ámbitos, todo isto que pode ser lido en pantalla. Por exemplo, con toda claridad, un libro, un posible libro, es decir, un PDF que se pode ler en un iPad ou en un iPhone, non é un libro electrónico, porque é, digamos, un texto, es decir, que non ten con utilidades de prosa electrónica que lemos nunha pantalla. Es decir, a cuestión que define o libro electrónico non é só que se poda ler nas pantallas, sino que teña as utilidades da prosa electrónica. Isto é moi importante porque así vai a ser considerado polos usuarios, digamos, que son avanzados, non? É dicir, e isto é a razón pola que modalidades, digamos, de digitalización que se facían hai 2 anos, pois están totalmente fora do mercado actual. En concreto, despois tamén hai outra cuestión que a mí me parece moi importante, que non debemos de identificar o que é o libro electrónico como un único tipo ou formato de libro electrónico. É dicir, pensade que, na miña concepción hai, por suposto, aquí autoridades despois do libro que se publicou por parte do profesor en Pirámide, que para nós é como a Biblia, está ben establecido que temos que abrir a nosa visión sobre o que é o libro electrónico. Son libros electrónicos los que podemos chamar os libros digitais ou e-books. A verdade é que ainda non encontramos nin en español nin en galego, pois un termo, e estaría ben que a mí probablemente o de libro digital gústame. Tamén son libros son edición digital, os servicios de documentación en línea, é moi importante. Tamén van a ser os materiais educativos digitais, que van a ter probablemente unhas características totalmente diferentes, veremos despois. Las obras digitais multimedia ou transmedia, los audiolibros. Como van a ser libros digitais os audiolibros? É dicir, cando precisamente é un soporte que utiliza os recursos, e tamén, na miña opinión, que é moi importante neste proceso de tránsito, o que podemos chamar la inversión baixo demanda ou la inversión electrónica sobre baixa tirada, que se queredes despois falamos, que probablemente sexa do vosso interese. Con respecto á cuestión dos e-books, os e-books son aquelas obras digitais destinadas a ser lidas en soportes de lectura móviles ou transportables, é dicir, que poden utilizar ou non tinta digital, é dicir, os famosos e-readers, como poden ser el Kindle de Amazon, como poden ser el Talos da Casa do Libro, ou como poden ser los que utiliza Sony, ou todo este tipo de e-readers, de lectores
electrónicos, tampouco temos unha palabra nos nosos idiomas para referirlos, digamos que tratan de emular as virtualidades do papel, fundamentalmente na súa representación tipográfica, que lle parece fundamental, na posibilidade da súa nitidez de lectura, etc. Ou tamén son libros digitais aqueles que se utilizan sobre soportes que utilizan procedimentos de computación. E basicamente son os teléfonos, tanto os iPhones como os que utilizan a tecnoloxía Android, como as famosas, tampouco temos unha palabra no noso idioma, as tablas digitais, as famosas tabletas, que poden ser tanto os iPads ou as que utilizan Android, etc. Isto é unha cuestión bastante importante, porque vedes que é un tipo de libro, utiliza unhas posibilidades de hipertextualidade probablemente moi elementais polo momento, que teñen posibilidades de soportes diversos e mesmo de distribución comercial distinta. Entón, claro, isto empieza a complicar ou a complexizar este ámbito onde probablemente hai moitísimas cuestións por resolver. É dicir, se queredes, despois falamos delas, pois desde a cuestión do prezo, desde a cuestión da fiscalidade e, sobre todo, el tema fundamental desde a cuestión do estándar. Como un editor, se quere facer este tipo de produtos, pois como ten que proceder. Claro, isto é unha cuestión, por poñer, por exemplo, este Arrayanos, é dicir, nós que o facemos en formato EPUB, non vamos a entrar aquí no procedimento de confección de EPUB, que é unha cuestión técnica, que sabedes que neste momento, probablemente, utilizando programas como InDesign e algún outro de control de finalización, como pode ser Sigil ou como pode ser Oxygen, no noso caso, que son as ferramentas que utilizamos, bueno, pois hasta aí, digamos, non é o problema está na distribución. Vos imaginadevos que queredes, e tamén no propio prezo. Claro, vedes que este libro nos, ingenuamente, non sabemos moi ben por qué, bueno, lo podemos explicar, vale 9,95, si vamos ao papel vale 16,65. En papel tengo 4% de IVA, en EPUB tengo 21% de IVA. Entón, bueno, pues probablemente nos utilizamos para fixar o prezo un estándar de que es aproximadamente alrededor del 50% do prezo sen IVA, e pagámoslle os autores, mentras que na edición do papel que pagamos o 10%, na edición electrónica estamos firmando con eles o 20%, ainda que hai editores que están pagando tamén o 18% e hai outros que están pagando o 25%. Bueno, vedes que son cosas que empezan a modificar. Pero bueno, nos decidimos comprar este libro. Ten os seus metadatos, ten o seu... Claro, entonces, nos temos que utilizar, ou pelo menos utilizamos en este momento, o que son librerías virtuales. É dicir, os libros en papel os distribuímos basicamente por la red convencional de librerías e neste momento nos, é dicir, insisto, que somos un caso que non é un modelo, pois podemos ir a Amazon. E entonces en Amazon é o noso distribuidor para el soporte Kindle, e vedes como está el mayor distribuidor de contido electrónico que hai no mundo en este momento, bueno, pues, presenta pues, la versión en Kindle, pero tamén utiliza para
en papel porque eles mesmos tamén a distribuyen. Bueno, pues indudablemente este es un formato que es propietario. Claro, podemos ir, iTunes tamén é outro formato propietario, e todo o ebook é, digamos, unha tenda que estamos utilizando virtual española, xunto con Libranda, probablemente, bueno, Libranda é máis ten maior presenza, na que se utiliza o DRM. Bueno, isto é un dos tipos de libro electrónico que temos. Pero claro, aquí existen bastantes cuestións que podemos deixar apuntadas. El tema de los estándares, el tema de la distribución del contido que tiene que ser diversificada, las dificultades que puede haber para formatos propietarios, o tema muy importante de los sistemas de encriptación utilizados, despois o tema da fiscalidade. Pero claro, tamén son libros electrónicos e os dicionarios os que se poden acceder en liña por medio de consulta, que poden ser gratuitos, que poden ser de pago. Estos, pues, indudablemente, es un ámbito pues moi interesante. Es decir, aquí en Galicia, nos en concreto, pues temos solamente unha obra que en este momento é unha obra piloto, que é o Dicionario Xurídico Galego, que están utilizando en este momento 40.000 ordenadores da rede da Administración Pública da Xunta, coa excepción do sistema educativo, que é unha cousa que deixa de ser curioso nos acordos que chegamos, pero basicamente aquí onde en galego pois hai o dicionario da RAC, posiblemente o dicionario da Academia Galega, pois probablemente en este momento pois isto é un libro electrónico, indudablemente, e imaginaros que un proxecto editorial como o de Xerais, que temos pues, toda unha liña de dicionarios en papel, que van desde os dicionarios impresos, todos impresos, pero desde os dicionarios xerais, os dicionarios bilingües ou os dicionarios especializados, pues está sometido a un proceso de digitalización para o seu acceso por medio de buscadores ou tamén por outras utilidades que se podan utilizar. Probablemente en este tipo de contidos é onde a hipertextualidade, é dicir, as dúas utilidades, tanto hipertextuais como intertextuais, non sexan máis evidentes. Isto é un ámbito moi complexo, é outro dos nosos eixos de traballo e probablemente tamén é moi incerto pola cuestión do modelo de negocio e do modelo de actividade que poden ter polo momento. Tamén son libros electrónicos, e aquí, perdonad que nos vamos a deter un pouquinho máis, los materiais educativos digitais. É dicir, probablemente a cabalo das dúas modalidades anteriores se están, es decir, digamos, de la consulta en línea directa y lo que son los procedimientos dos libros electrónicos, estea o desenvolvemento dos libros educativos. Aquí hai modalidades moi diferentes. Aquí hai modalidades moi diferentes. Nós temos en este momento un catálogo
Temos un catálogo de libros digitais, vedes que hai algúns que poden ter un soporte offline e outros en liña, por defecto para nós deben de ser en liña. Os soportes offline, ou digamos os que se utilizan, pois algún soporte físico, como pode ser un pendrive ou un DVD, a verdade é que están sendo sustituídos, ainda que a verdade é que a Consellería de Educación aposta por un modelo de contido redistribuído nos centros, onde hasta o momento non é posible un servicio directo desde os servidores das editoriais destes contidos a cada unha das aulas. Nós temos unha oferta en concreto dun método de educación infantil para cada un dos cursos, na súa versión para el encerado digital interactivo. Sabedes que é un dos recursos que se utilizan máis nas aulas e son o desenvolvemento dun proxecto que parte do libro impreso, é dicir, encriptado sobre un visor, digamos, de PDF, no que utilizamos algunhas utilidades de hipertexto, algúns enlaces, algúns recursos audiovisuais, sonoros, etc. Esto, digamos, que é o que podríamos denominar el libro, un paso, digamos, ortopédico entre la edición impresa y la edición digital. Que un libro que se concibiu para ser un soporte analóxico, un libro no que se utiliza texto, se lle incorporan algunhas utilidades hipertextuales. A verdade é que non é o resultado manifestamente mellorable, mas con respecto, sobre todo na súa utilización como nos encerados digitais interactivos, pode ser moi útil. Tamén é certo que nós utilizamos, o ano pasado dimos un paso para nós moi importante, que foi o deseño do primeiro libro concebido explícitamente para un soporte web. É dicir, aquí xa non hai a estructura doble página dos libros impresos, sino que aquí hai un libro que está organizado en 9 unidades, cada unha delas ten os seus diferentes apartados e cada unha delas ten as posibilidades de realización de actividades interactivas esta cuestión deste libro web, que a verdade non está sendo utilizado, o temos completamente, non está sendo utilizado prácticamente en ningún centro de Galicia. É un libro de lingua galega onde nos estamos especializados. Ten con respecto aos libros anteriores dele, digamos, un cambio de concepción visual total e sobre todo a relación que ten o usuario con respecto do libro. Vedes que tanto en un producto electrónico como un libro de texto electrónico como como un libro de texto convencional, hai elementos de diseño, hai elementos de elección tipográfica, hai elementos de navegar, de usabilidade no caso dos soportes electrónicos e de lexibilidade e de adecuación didáctica no caso dos libros en papel. Este libro está feito
nunha empresa de oleiros que se chama Netex. Netex é a empresa de contidos digitais educativos máis importante que existe en España neste momento. Está en unha empresa galega que fai podedes entrar, pois, é unha empresa internacional, non é unha empresa norteamericana, ni é unha empresa india, é unha empresa galega, é unha empresa do noso sector. Probablemente, pois, é unha empresa que está desenvolvendo produtos digitais educativos, bueno, pues probablemente de forma punteira no marco español. Eles crearon mesmo o que podemos unha modalidade, teñen oficinas en Madrid, teñen oficinas en Nova Delhi, e agora teñen en Inglaterra. Bueno, aquí esta, por exemplo, é unha empresa que podemos chamar motor no que pode ser o desenvolvemento da digitalización e do libro electrónico no noso país. É dicir, tamén, bueno, unha experiencia moi a ter en conta, unha empresa onde nos seus mellores momentos traballaban 150 personas, agora, pois, neste momento, pois, estamos todos en un momento moi complexo, de moita recesión, pero probablemente coa reforma educativa pois volverá a ter gran actividade. Sobre esta cuestión do libro electrónico no ámbito educativo, podemos falar despois tamén. Sabedes que en Galicia está agora o proxecto Avalar, que é o proxecto de digitalización educativa, pero tamén no texto do que é a lei de mellora da educación aprobado o pasado venres, unha das medidas que se inclúen é a creación dun estándar de educación digital para todo o Estado, que sea compatible por parte das diversas comunidades autónomas. Entón, aí probablemente, pues, neste momento descoñecemos o que poda acontecer no futuro. Tamén son obras probablemente as máis que podemos chamar como máis característicamente digitais, son as obras digitais multimedia ou transmedia, as famosas aplicacións, os famosos apps. É dicir, aí temos en Galicia hai magníficas destas. Si vades a Asociación de Editores, que é onde a web profesional de todo o sector, podedes ir a libro galego, o catálogo do libro electrónico galego, e onde veredes que hai xa oferta moi interesante de algúns editores galegos que están, por exemplo, no caso de Bahía, que están ofrecendo algunhas apps, algunhas obras que están, que son libros electrónicos, que están utilizando este tipo de procedimientos. Diría que buscar de feito creo que probablemente alguna das obras de Bahía pues teñan este formato. Formatos móviles, por exemplo, esta é as 50 árboles máis comuns, que ten formato para móviles Android e formato con móviles con Java. Estas cosas tamén se están
facendo no noso país e probablemente tamén sexan as máis complexas. Aquí hai un ámbito de creatividade verdadeiramente extraordinario. É dicir, hai cousas maravillosas como as que está facendo Oppo. Oppo é unha empresa que, sabedes, unha empresa editorial que fai álbumes infantís e que están desenvolvendo un proxecto pois de cinema ou, bueno, es que realmente é moi difícil decir de que se trata, ¿no? Es decir, si en todo caso pues son libros, es decir, que naceron en soporte impreso e que agora utilizan formatos transmedia, outras utilidades. E isto tamén forma parte da nosa actividade e vedes tamén que os xéneros, pois en este caso, cada vez son máis difíciles de definir. A utilización de técnicas de animación como stop motion, es decir, que non estamos saltando na utilización de procedimentos de animación industriais, pues pode ser tamén moi interesante. Quisiera facer ahora un comentario que me parece importante sempre que falemos de libro infantil, que probablemente en este proceso de tránsito de hibridación donde compartimos os soportes, os libros infantís están ou ben sendo utilizados en soporte impreso, é dicir, é o gran momento do álbum, especialmente incluso no ámbito da banda deseñada. Nunca hubo un vigor tan potente do soporte impreso como na actualidade, ou nestas, digamos, utilidades transmedias absolutamente renovadoras. Es decir, non hai el proceso ese intermedio do libro electrónico inicial, dos e-books dos que falábamos. Hai tamén, pero digamos que as utilidades non son tan ambiciosas. Por suposto que neste ámbito, se queredes civilizar as utilidades que hai en iTunes, hai cosas maravillosas, absolutamente espectaculares, pero isto está feito todo en Pontevedra, con moi poucos medios e con grandes doses de creatividade. E isto tamén é outra das cousas que é importante salientar, é dicir, el soporte, a creatividade é imprescindible para un soporte como para outro. É dicir, non é certo tamén que as posibilidades técnicas son posibilidades creativas e as posibilidades técnicas do hipertexto pois nos dan outras posibilidades de creación. En todo caso, insisto que é un ámbito tamén moi complexo para nós, para un país e para como Galicia. Pois está o tema dos audiolibros, que os audiolibros en España, pois a verdade é que non funcionaron, están moi asociados á cultura urbana. Nos Estados Unidos e no Reino Unido son popularísimos, é dicir, se utilizan pois con prácticamente igual que produtos de contido musical. E iso tamén é para facervos outra reflexión, que cada vez máis no mercado da distribución do contido digital importa menos que se trate dun contido musical, dun contido audiovisual, dun contido transmedia ou dun contido textual. Nos, probablemente, na cultura impresa, é outro dos grandes cambios que se están producindo neste momento. Na cultura impresa somos moi respetuosos da nosa cadea de valor. É dicir, o libro concíbese por parte do autor, a editorial fai a súa creación editorial, as empresas de artes gráficas miman a preimpresión, a impresión e o acabamento. Esos libros despois están distribuídos de forma minuciosa por parte de los distribuidores de libros, que son empresas específicas que traballan con unha rede de librerías
contido digital no ámbito dos produtos que adoptan este formato é o que se está modificando e non recibimos o mesmo tratamento. Claro, eu teño os nosos libros en iTunes, pois non reciben o mesmo tratamento que as novedades norteamericanas. Nos queríamos facer, con motivo do 17 de maio, que sacamos o primer para a nosa inxenuamente. Perdonar que nos inxenuamente estas cousas a veces de descoñecer o proceso, fixemos un gran esforzo porque este libro tuvera unha edición electrónica. Entón, este libro non é un libro calquera, sabedes que é o libro que estamos celebrando a nosa cultura, 150 anos desde que Juan Compañel, un impresor de... Fixados que bonita historia de Juan Compañel. Juan Compañel naceu en Santiago, era un impresor dunha familia de impresores compostelanos que se foi a establecer en 1853 a Madrid, porque era un artesán, tiña oficina de imprenta, que era como se chamaban daquela. E foi reclutado, cando tiña oficina de imprenta en Madrid, foi reclutado polos progresistas vigueses, por Carballo e os irmáns Chao, para conseguilo como impresor dun novo prego, dunha nova oficina que quería montar en Vigo para o que sería a montaxe de La Oliva, que foi o primeiro periódico, digamos, liberal que tuveron os do Partido Demócrata en Vigo. Bueno, pois esta persona, este editor compostelano que foi reclutado desde Madrid para Vigo e que despois sería o que lle compraría os seus donos a imprenta, bueno, fixo a proeza de publicar Cantares Gallegos e o libro que os profesores de literatura nos ensinan que o que naceu a edición en galego. Eu onte soube que a tirada inicial deste libro, sabedes cantos ejemplares tiene? Soube non, e claro, de verdad que tamén foi impresionante e de verdad que é a noticia que publicaba eu hoxe no meu blog, porque saín con 50 ejemplares. Saín con 50, Cantares Gallegos saín con 50 ejemplares. Auténticamente, como se está viendo en Japón, edición electrónica, en baixa tirada. Claro, entonces nos vimos de aquí, vimos de unha edición de 50 ejemplares que nos parecía que, bueno, pues que celebramos pues, con unha gran edición do profesor Anxo Angueira, con unhas notas espectaculares. Bueno, a verdad que é unha edición moi bonita, moi cuidada. Entón, nos xestionamos con Amazon e con iTunes que o día 17 de maio este libro o íbamos a poñer al 50% do seu precio, é dicir, que íbamos a poñelo a 4,50. Bueno, estuvimos esperando, fixemos todas, pero tanto Amazon como iTunes dixenos que tiñamos pouca dimensión para facer unha oferta deste tipo. Entón, claro, que quere dicir isto? Que na edición electrónica unha das dificultades que temos é que non controlamos ainda a nosa distribución. Nós, cando temos unha iniciativa, por exemplo, hai un libro eu como estou aquí en Ferrol teño que ser un pouco ferrolán, porque aprendí isto vindo aquí a Ferrol varias veces e a mes. Hai un libro que o noso buque insignia impreso neste momento, que é Táscarabás. Non sei se oístes falar de Táscarabás. Táscarabás é un libro impreso que ten
Este libro que fixo o profesor Antón Cortizas, que é o profesor de Vías de Canido, ten 1084 páxinas, 2.500 fotografías, ten un traballo de pesa 4,5 kg. Pusemos un precio de 80 euros. É dicir, un auténtico, a verdade é que un auténtico disparate, porque claro, xa en tempos de crise, 1080 páxinas, vedes, 80 euros, saiu en marzo, ten 2.500 fotografías, é unha enciclopedia de xoguetes populares. É un libro 100% galego. Bueno, este libro só temos no almacén 200 exemplares. Fixemos 2.000. E vendimos con unha promoción comercial que fixemos en precio de prepublicación a 48 euros hasta 15 de abril. O libro impreso ten futuro. Es decir, esto es un tocho. Está diseñado por Ramón Domínguez, que é de Ferrol tamén, que é un dos nosos editores. Traballamos con él durante 5 anos. E nunca nos atrevíamos a sacalo porque era moi complexo, quen vai a querer isto. Entón, isto é probablemente posible no noso mercado. Temos unha rede comercial determinada, porque ten un contido determinado. Aconsello vos que miredes, claro, é certo que as 2.500 fotografías non teñen a calidade das de Xurxo Lobato, porque claro, é imposible porque forma parte do contido do libro. Despois a impresión digital baixo demanda, desto podría falará moito mellor Jacobo, pero en todo caso forma parte do momento de hibridación no que vivimos e é unha das posibilidades que temos unha cultura como a nosa, a cultura galega, pero incluso tamén diría no conxunto da cultura e da edición española. Sabedes que a edición baixo demanda é un procedimento de impresión onde, digamos, se abandonan os estándares da impresión en offset, que vos estades aquí traballando, polos da impresión digital, e hasta agora, pues, bueno, sempre se pensou que había unha especie de estándares onde el escandallo dos costes entre un tipo de impresión ou outra, pues podía aconsellar unha utilización ou outra deste procedimento. Vivimos unha situación no sector editorial onde cada vez se concentran máis os títulos, é dicir, se concentra, se digamos, entre o gradiente homoxeneidade e diversidade, cada vez estamos máis cerca da homoxenización. Podedes consultar as listas dos libros máis vendidos no Reino Unido, en Francia, en Italia, en España e en Alemania. Probablemente encontraredes 3 ou 4 ou 5 libros, a mitad dos libros probablemente sexan comuns, e despois cada un dos mercados se reserva, digamos, os seus ídolos ou as súas iconas locais. Eso pasa no ámbito da ficción, é dicir, a xente, digamos, lee moitas veces máis o mesmo. E isto, claro, a edición hasta agora estaba baseada na diversidade, é dicir, había unha gran oferta dos temas máis diversos nos que podían ir os lectores en función da súa curiosidade. Isto neste momento está en cuestión. Hoxe hai libros, por exemplo, de poemas en Galicia que non prácticamente ningún editor é capaz de vender máis de 125 exemplares, porque non hai posibilidade tampouco de distribuirlos na rede de libros. Entón, se utilizamos os procedimentos e o escalado de costes da impresión en
offset, hai que deixar de publicar os seus libros. Entón, claro, nos encontramos con un dos elementos da edición sempre fundamental e da función social dos editores que temos, digamos, como unha obriga tamén de abordar todos os ámbitos da edición. E estas son as posibilidades técnicas probablemente que nos facilita este tipo de impresión que as súas, insisto, que Jacobo podría abordar esta cuestión moito mellor que a mí, pero en todo caso sí que debemos de, cando falemos de libro electrónico, non esquecer nunca esta virtualidade. Eu me parece que é casi preferible que pare e que me fagades algunhas preguntas, porque hai moitos temas, moitos trecos que deixei, pero que son moi importantes. Esta probablemente é a cuestión máis importante, a da gratuidade. Hai persoas, e sobre todo desde que Christian Anderson publicou el artigo ese free, se vades a internet buscar el free, produciuse un debate na cultura digital sobre que todo aquel, digamos que el criterio fundamentalmente de Anderson es que todos los negocios digitales, digamos, os seus custes tenden a ser, que todo teria que ser inevitablemente gratuito. Claro, si esta lei de Anderson fose así, a nosa actividade, a actividade probablemente de todos os que estamos aquí, estaría sometida a unha pena de morte inexorable. Porque ainda que estamos en un momento de hibridación, ainda que estamos en un momento de tránsito, o que é indubidablemente certo é que as porcentaxes entre un tipo e outro de edición van seguir modificando co paso do tempo. Hai xéneros de edición onde xa son maioritarias as edicións digitales. Vos pensade, por exemplo, na edición médica. É dicir, os avances na curación do cancro non esperan a ser impresos nos manuais de medicina, se comunican nas revistas científicas médicas de forma electrónica, eso sí, previo privilexios de pago moi elevados, elevadísimos. Pensade que a Universidade de Santiago o 50% do que gasta en adquisicións bibliotecarias son adquisicións digitais na universidade, das publicacións científico-electrónicas e de toda esta cuestión. Entón, isto é un tema do que podemos falar moito. Despois, outro tema, o da encriptación. Hai algúns distribuidores electrónicos que o solucionan con formatos propietarios. Kindle, en caso tamén, a verdad que tamén se craquea, pero bueno, aquí non somos jaros. É dicir, Kindle co seu formato, iTunes co seu, a Casa do Libro tamén pretende co seu, FNAC tamén ten el como canadiano. Entón, claro, no mercado, se non utilizas un formato propietario sobre todo para os e-readers, ou ben utilizas un procedimento que todos coñecedes que é el DRM, ou ben utilizas un procedimento que é el DRM social, que é, digamos, abrir o arquivo e en todo caso deixarle unha marca de agua sobre ele. Moitas veces, bueno, isto é un debate que tuvo máis éxito do que ten na actualidade. E por último, indudablemente, eu creo que o futuro, como estamos en tránsito, non sabemos cal pode ser, pero os procedimentos de lectura por mediante streaming, é dicir, a famosa lectura na nube,
poderá ser probablemente un dos elementos máis importantes. É dicir, aquí a cuestión, igual que temos en Spotify, que podemos ter a nosa lista disponible ali onde vamos, con ter un enlace, unha conexión a internet, no tema da lectura nos poderemos levar a nosa biblioteca a onde esteamos sempre que teñamos esa conexión. Isto, hai neste momento un proxecto, indudablemente hai varios intentos en España, pero quizáis o que escoitaredes nas próximas semanas aparecerá un proxecto que promove chamado Núbico, que promove el Círculo de Lectores e el grupo Random House. Ese é, digamos, o primeiro, despois de 24 símbolos, que é digamos, outra librería que promove este sistema, pero claro, pola entidade dos editores, pois pode ser interesante. Bueno, eu en todo caso casi prefiro, suposto, que para agradecervos a vosa paciencia por atender a este discurso bastante confuso, pero en todo caso, insisto, vivimos momentos de transformación, son momentos de oportunidade, non son momentos de incerteza, a veces non sabemos moi ben por onde tirar, pero tamén é certo que son momentos de oportunidade, hai oportunidade para a edición impresa, hai oportunidades para a edición digital e hai sobre todo unha oportunidade extraordinaria que é para o coñecemento. Eu creo que é fundamental a formación dos novos profesionais. É dicir, os profesionais do noso ámbito temos que ter unha actitude absolutamente proactiva a prol sobre todo de saber como enfrentarnos a esta innovación. É dicir, aqueles, e xa remato, aqueles que o que nunca conseguiría decir eu son de papel ou o papel vai morrer. Eu creo que hai espazo neste momento, hai espazo para todo e sobre todo hai espazo para a lectura e aí é onde debemos ficar.